Estamos a 30 de estar en Florido, alegrar a los nenos que o maio ha venido. Estamos vivindo graves circunstancias, por iso todos temos que quedar na nosa casa. Xuntos venceremos este virus loco e sairemos á rúa a xogar un pouco. Ás 8 da tarde saímos a aplaudir por toda esa xente que axuda ao país, por toda esa xente que axuda ao país. Bos días, meus señores, sei que estamos outro ano con noso maior Tiaguinho pra pasar un bo ratiño. Este ano o traballo foi menos do acostumbrado, non puidemos salir da